Buenos días a todos. Abrimos a sesión. O primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se hai alguna cuestión con respecto a isto. Votamos entonces. Votos a favor da aprobación da acta. Unanimidade. Segundo punto. Bueno, perdón, quero disculpar a Johnny e a Begoña que non poden estar. Begoña porque está de viaxe, Johnny ten un pequeno problema familiar de enfermedad, entón por ese motivo nin Begoña nin Johnny poden asistir a este pleno. E seguimos entón, co punto número 2. Expediente Plan de Desenvolvemento e Modificación. Bueno, supoño que tendrán a documentación. E aquí o que se trata é dunha modificación do Plan de Sectorización CC1. Se me equivoco algo, lle rogo á señora arquitecta que me rectifique. Entón, o que se fai aquí é na zona verde do sector do polígono industrial CC1. Se tramitou o que se pretende aprobar definitivamente unha modificación para que unha parte da zona verde poida ser zona dotacional. Entón, esa parte de zona verde, ao convertirla en zona dotacional, se poden fazer algunhas cousas nela. Se podía fazer un campo de fútbol, xa se fixo, pero se agora se quere fazer algunha infraestructura para ese campo de fútbol, como poden ser vestuarios, como poden ser gradas no futuro, pois cualquier cousa que se queira facer, ao pasar a dotacional, pois permite esa posibilidade. Realmente a zona verde non era imprescindible aí no parque empresarial, e esa é un pouco a decisión e a filosofía por o que se fai esta modificación de plan de sectorización. Non sei se hai alguna intervención con respecto a este tema. Partido Socialista. Ben, eu lín no punto 1 que queren ampliar a zona para facer unha zona dotacional. Vexo que... Ampliación da zona dotacional, se amplía a zona dotacional. A unha pequeniña non faz unha... Vale, cambian o... pretenden recalificar. Recalifican o terreo para facer zonas dotacionais. E eu pregúntome, teñen un proxecto para utilizar ou para instalar nesta zona dotacional? Cantos metros cadrados necesitarían? Se non lles chega esa superficie para o que pretenden facer, como o arranxarían? Eu non podo estar de acordo con esta proposta, porque penso que debería haber un proxecto, porque senón vanse a topar vostedes que o mellor chega ese momento de construir algo e non lles chegan os metros. Nada máis. Benega. Ben, aquí, independentemente de como se queira envolver o paquete, estamos ante unha proposta para reducir o porcentaxe de zona verde que ten que haber no polígono industrial. Logo podemos adornalo como queiremos, pero a proposta é reducir o mínimo legal. Pero é máis, reducilo ao mínimo legal sin ter en conta aquelas zonas que patrimonio xa de por sí debe excluir dese mínimo legal, como son, por exemplo, as madorras. Cuestión que aquí eu quero entender, ojalá o Gallás teña equivocado, que se incluyen o que ocupan as madorras nese mínimo legal, cuestión que nós consideramos que non se podría incluir. A proposta trátase de reducir o mínimo legal permitido as zonas verdes que ten o polígono industrial, sin ter en conta as madorras. Vale. Hai que ter en conta que estamos ante un polígono industrial onde o metro cuadrado é dos máis caros da provincia de Lugo. Hai que ter en conta que estamos nun polígono industrial onde moito máis da mitad da superficie hábil para instalar industrias, naves o que sexa, está sen ocupar. Estamos nun polígono industrial onde foi feito por promoción que pagaron os propios donos das parcelas. Vale? Cuestión que provocou, por exemplo, que o metro cuadrado sexa moito máis caro que o metro cuadrado en calquer polígono dos concellos
da nosa contorna. Pero é que máis, esa xente que pagou X euros, moitos delos que se tiveron que endevedar para poder urbanizar a súa parcela, pagaron eses euros tendo en conta un proxecto onde se estimaba que os metros dedicados á zona verde eran X metros. Agora, unha vez que xa pagaron, que debido aos precios resultantes por metro cuadrado non puideron vender, en moitos casos, esas parcelas, atópanse que de forma unilateral e sin darlles ningún tipo de compensación van reducir as zonas verdes que hai no propio polígono industrial do Teo de Rei. Cuestión que para nós parécenos, home, non vou usar a palabra fraude, porque tería connotacións, bueno, que se nos escapan aquí, non? Pero creo que é un engano bastante claro. A xente pagou por unhas condicións e agora alteranse esas condicións debido a unha recalificación, como moi ben dixo a compañeira do Partido Socialista. Eu creo que é completamente inaceptable, é dicir, un polígono onde moito máis da mitad das parcelas están sin ocupar, están sin ningún tipo de utilidade industrial, que por riba aínda se lle reduza a zona verde a ese polígono. Non ten maior sentido con eses argumentos, dende logo, dende Benegá, vamos votar en contra desta modificación. Bueno, realmente non sorprende nada que ustedes voten en contra, porque ustedes, con respecto ao desarrollo urbanístico, sempre estiveron en contra. O que pasa é que o tempo vai dando a razón e vai poñendo a cada un no seu sitio, claro. Evidentemente, este é o concello que máis se desarrollou urbanísticamente. E cando se fai un desarrollo urbanístico onde participan os propietarios voluntariamente, pois ao mellor a mí me parece incluso moito máis lícito que onde se lles expropia o terreno, que é o que se fai na maioría dos sitios. Porque cando se lles expropia un terreno se lle saca, guste ou non lle guste. E cando se desarrolla un proxecto urbanístico en cooperación cos veciños, cos propietarios, que unhas veces son veciños, outras veces non o son, pois evidentemente, desde logo é un tema voluntario, porque non entran obligatoriamente. Entón, para min, pois, ten bastante máis... Eu diría que incluso que é bastante máis democrático cando se fai así que cando se fai pola vía da expropiación, que se podría facer. E cando se fai pola vía da expropiación se lles paga un terreno rústico a un precio de rústico, como é lógico, e de outra maneira se convirte en urbano e iso pasa a ter un valor. E evidentemente pagan os propietarios porque son os que van a reconvertir o seu terreno rústico en urbano. Porque senón a todos nos gustaría que o noso terreno rústico se convertira en urbano sin que nos costara nada. Eso sería o ideal para todos. Pero eso non sucede en ningún sitio, primeiro porque non permite a lei e segundo porque non sería lógico. Entonces, pois sí é un pouco caro ese suelo, pero é un pouco caro porque en outros sitios que os fixo outras administracións, pois o que fixeron foi poñer o diñeiro de todos, porque non é que os outros señan máis baratos, porque hasta fai moi pouco tempo, onde non se subvencionou, costaba máis que aí, pero bastante máis. Entonces, claro, e en outros sitios, pois, o Concello se apropiou o terreno como terrenos comunales, que ao mellor aquí tamén habría que discutir deste tema, pero non é o noso tema agora, nin o temos falado 1000 veces, e os propietarios mantuveron o seu terreno, que ao mellor non foi seu ao largo de toda a vida, e outros o compraron. E voluntariamente, volvo a insistir, se desarrollou. Pero esa non é a cuestión, porque eso xa o debatimos aquí 1000 veces. Evidentemente, urbanísticamente, con ustedes nunca nos vamos a poñer de acordo. Primeiro, porque non temos a mesma filosofía, porque ustedes son máis de impoñer, de decir, oiga, aquí establezco un parque empresarial, es propio, e fago como a mí me dá a gana. Saco o terreno aos veciños, poño o diñeiro de todos, e despois vendo as parcelas como me dá a gana. Pois eso é o que se fai na maioría dos sitios. Aquí non se fixo nin neste sector, nin en ningún outro, porque se aprobaron como 7 sectores. É verdade tamén ao mesmo tempo que seguramente non hai ningún concello do noso tamaño que teña un parque empresarial do tamaño do noso. Eso tamén é verdade. Eso tamén é verdade. E tamén recordo cando ustedes, os do Bloque, decían fai moitos anos que ponde levábamos unha rede de 200 de auga polo monte de Matela. Pues leváramosla para un sitio onde realmente se están demandando todos os días parcelas e todos os días se están construindo naves. Non a velocidade que nos gustaría, evidentemente. Pero eso tamén pasa nos outros sitios. E tanto é así que pasa nos outros sitios que somos o concello que máis crecemos. Que somos, ademais, os que temos a renta per cápita máis alta.
O sea que mire se estamos mal situados ou estamos ben situados. Eso podémoslo ver aquí todo alrededor de Lugo, que non hai máis que ver as estadísticas. Non é unha opinión do alcalde, nin é unha opinión do equipo de goberno. É a estadística pura e dura que ao largo do tempo vai poñendo a cada un no seu sitio. Pero, centrándonos no tema, porque é do que se trata, pois evidentemente a lei permite rebaixar a zona verde e dedicala a dotacional e dedicala a un servicio público. Dedicala a dotacional e dedicala a un servicio público, que ademais se lle pode dar utilidade. E entón a mí me parece que é bastante mellor que non polígono industrial, que agora, xa desde fai un tempo, non recordo agora exactamente desde cando, xa permite a lei que as zonas verdes señan máis pequenas nos polígonos industriales. Que para min, as zonas verdes dos polígonos industriales deberían estar bastante máis reducidas todavía, pero a lei do suelo de Galicia permitiu o que permitía en cada momento e sempre nos adaptamos a ela. Evidentemente, a lei se pode estar de acordo máis ou menos con ela, pero hai que adaptarse sempre a ela. O fixamos cando desarrollamos os polígonos e o facemos tamén agora. Tamén nos adaptamos á legislación vigente. E como nos parece que aí se pode crear unha dotación, en parte xa está creada. Xa está creado un campo de fútbol, que tamén se pode facer nunha zona verde, pero ao mellor non se pode facer nunha zona verde unhos vestuarios ou unhas gradas se un día ao largo do tempo se queren facer. Que, bueno, unhos vestuarios vanse a fazer ademais este ano, pero vanse a facer na zona dotacional que xa había, porque xa había unha zona dotacional, non é que todo o que hai seña dotacional de modificación. Había unha parte, e aquí están os planos, de zona dotacional, e agora o que se fai é ampliar a zona dotacional e reducir a zona verde. A mí me parece que no polígono industrial a zona verde é máis que suficiente, xa a lei o permite, entón base eso reducimos. E ao que se refiere a Medorra, pois está, además de estar valorizada, está protegida. E así queda recollido tamén na modificación, como estaba antes. E evidentemente, os bienes arqueológicos pois teñen a súa protección, e dentro desa protección actuamos antes e actuaremos no futuro. Porque, ademais, decir isto é simplemente non decir nada, porque realmente non nos queda máis remedio. O sea, que tendríamos que actuar sí ou sí. E así o fixemos e así o vamos a facer. E, ademais, aquí, no plano da nova configuración, pois xa queda recollida a zona que está protegida por patrimonio, onde non se pode actuar en ningún tipo de edificación. E, además, calquera cosa que se faga dentro desa zona de actuación, pois hai que ter o permiso de patrimonio, como non podría ser de outra maneira, como se como actuamos, e actuamos sempre así. O que pasa que ustedes sempre están no non. Xa decía un día alguén, já non recordo quen foi, creo que sí que recordo, pero bueno, non vale a pena decirlo ahora. Hai algúns que cando naceron poñaron o sello do non e dicen que non a todo. Despois, cando gobernan eles, pois fan as barbaridades máis grandes que se nos poden ocurrir. E non fai falta ir a moi leixos para velas. Pero bueno, despois están os que nos xulgan cada certo tempo, que son os que de vez en cando nos dicen e nos poñen a cada un no seu sitio. Entonces, eu parecíame que ao mellor co tempo evolucionaban ustedes algo, pero vexo que non. Entonces, pois, nosotros creemos que eso está perfectamente legal, que é perfectamente necesario, que é un sitio ideal, dos máis ideales para colocar un campo de fútbol, por accesos, por aparcamientos, por todo o demais. E ao largo do tempo, aunque a ustedes non lles gustan as infraestructuras deportivas, que xa sei que moitas veces, cando creamos este campo de fútbol tamén o criticaron, e de vez en cando calquera infraestructura deportiva que construímos, pois ustedes sempre lles poñen algunha pega, pero nosotros eso non vamos a cambiar. Nosotros vamos a seguir a nosa línea. E además, agora como estamos cerca dunhas eleccións, pois é bon decir alto e claro cada un o que pensa. E nosotros pensamos así, temos estes criterios, actuamos cos criterios lógicos e de sentido común, nos parece a nós, e despois, dentro da temporadiña, xa de repartir a suerte e ao mellor esta modificación que nós facemos, pois que sea o que va a fazer con ela o próximo goberno municipal de Outeiro de Rei. Pois fará o que lle parezca, pero a modificación quedará feita, pode volver a modificar, pode sacar un plan general novo, como dicen ustedes moitas veces, pode fazer o que lle parece. Nosotros somos moi previsibles e nosotros sempre sabe a xente que é o que vamos facer. Eu creo que eso nos foi dando bon resultado e non vamos a cambiar, por si acaso. Eu sei se queren decir algo máis.
No, pois entón vamos a pasar a votar. Votos a favor da aprobación definitiva. Non é así? Me parece que é a aprobación definitiva, non? Da modificación puntual do sector. A ver, como se dice? Aprobar definitivamente a modificación puntual do plan de sectorización CC1, primeira fase, para a ampliación da zona dotacional da Manzá 2.1 e a modificación da ordenanza SIP promovido polo Concello seguindo a tramitación de acordo co disposto no artículo 75 da Lei 2/2016 do Solo de Galicia, artículo 186 do Decreto 143/2016, polo que se aproba o reglamento da Lei 2/2016. Votos a favor? 7. Votos en contra? 4. Queda aprobado definitivamente. Punto número 3. Moción do Partido Socialista. Partido Socialista de Galicia, PSOE, reclamando á Xunta que garanta as axudas para a totalidade das explotacións ecolóxicas da provincia de Lugo. Ten a palabra a representante do PSOE. Desde finais do ano 2022, sindicatos labregos e asociacións de produtores ecolóxicos viñeron advertindo da escaseza de fondos asinados pola Consellería do Medio Rural para facer efectivas as axudas ao sector. Unha situación que, desgraciadamente, se revelou certa e ten deixado sen axudas o 54% dos solicitantes das mesmas, un total de 318 agricultores e agricultoras, gandeiros e gandeiras, que son a metade deles da provincia de Lugo, así como 43% das hectáreas solicitantes, podendo supoñer isto o abandono das producións ecolóxicas. En efecto, a Consellería levaba sen convocar axudas desde o ano 2016, pero no 2021 comezou a promover a gandería ecolóxica a través do Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica, o CRAEGA, e tamén a través de outras entidades de asesoramento anticipando unha nova convocatoria de axudas para o sector no 2022. Como consecuencia, a finais do 2021, había 150 explotacións inscritas en ecolóxico certificadas polo CRAEGA e, ao mesmo tempo, celebrábanse reunións e cursos para fomentar que moitas explotacións se cambiasen ao ecolóxico coa vista posta nas axudas no ano vindeiro. As e os produtores ecolóxicos tiñan sinalado xa en novembro do ano pasado que serían precisos alrededor de 5,6 millóns de euros para cubrir a totalidade das axudas, cando a Xunta só tiña prevista unha partida de 3,1 millóns. Polo que reclamaron solucións a Consellería do Medio Rural. De xeito sorprendente, a Consellería respondeu culpando das situacións aos produtores, polo feito de que se terían incrementado as hectáreas registradas neste réxime, que terían pasado 7.400 no ano 2021 a 12.400 no ano 2022. Compre lembrar que o obxectivo da Unión Europea para o ano 2030 é que o 25% da agricultura comunitaria sexa ecolóxica, polo que a boa resposta dos produtores galegos debería de ser un motivo de satisfacción para a Xunta, para todos nós, e non un problema. A falla de previsión, a incapacidade de xestión e a nula aposta da Consellería do Medio Rural pola produción ecolóxica quedou de novo manifesto pasado 16 de xaneiro na reunión do Consello Agrario Galego. Lonxe de aportar solucións para que os produtores ecolóxicos excluídos das axudas do 2022 poidan percibilas, a Xunta só se comprometeu a estudar propostas de cara a garantir máis fondos no período 23-27, deixándose en axudas os produtores prexudicados na última convocatoria. Na súa intervención, o conselleiro do Medio Rural, José González, veio recoñecer que non tiña o dato actualizado de cantas hectáreas de terreo estaban declaradas en ecolóxico. A proposta da Xunta de subir as axudas no ano 23 ata 3,8 millóns segue a ser insuficiente e queda moi por debaixo das cifras apuntadas polos produtores, polo que, de non revisarse, pode anovar o problema ao longo deste ano 23 e actuar como un freo de desenvolvemento da agricultura ecolóxica na provincia de Lugo en Galicia. Segundo relata a Asociación de Asesores Rurais de Galicia nun escrito dirixido ao presidente da Xunta, Alfonso Rueda, a transformación de convencional a ecolóxico supón un gran esforzo, como, por exemplo, modificar sistemas de produción, adaptación ás exixencias, investimentos en ganderías, formación, etc.
Tanto gandeiros, agricultores como asesores destacan que o Pacto Verde Europeo presentado no 2019 recolle como medida acadar un 25% de superficie agraria en ecolóxico para o 2030, un obxectivo que será imposible levar a cabo sen o apoio da Xunta. O Grupo Socialista de Outeiro de Rei ten un firme compromiso coa defensa do sector primario, un sector que aporta riqueza ao PIB, xera emprego e axuda a fixar poboación no rural, especialmente entre os sectores máis novos. A aposta pola agricultura e gandería ecolóxicas é non só unha aposta firme da Unión Europea, senón un dos eixos que garanten a modernización e pervivencia do sector. Prexudicar a produción ecolóxica equivale a comprometer o futuro do noso concello por conseguinte da nosa provincia. Por iso, o Grupo Municipal Socialista somete para o seu debate e posterior aprobación instar ao Goberno da Xunta a completar con fondos propios a cantidade orzada para a orde de axudas no ano 2022, na cantidade precisa ata acadar os 5,6 millóns de euros necesarios para cubrir as solicitudes presentadas. Instar ao Goberno da Xunta a fornecer económicamente o orzamento destinado para as axudas ás producións ecolóxicas para cada ano do período 23-27. E instar ao Goberno da Xunta a darlle publicidade e transparencia ás decisións adoptadas para público coñecemento das e dos produtores en ecolóxico, co fin de que poidan reconducir as súas explotacións evitando perdas económicas injustificadas. Venega. Bueno, pois nosotros vamos a votar a favor desta moción, pero puntualizando unha serie de cousas. Vamos a votar a favor porque nosotros estamos perfectamente de acordo en incrementar. E ademais o conselleiro xa o dixo varias veces, o que pasa que, bueno, ustedes queren fazer política con isto e, bueno, está ben. Pero eu non me vou quedar solo neso. Eu vou dicir que según lle pedimos á Xunta que incremente, tamén o podía poñer o Goberno Central. Tamén se podía negociar na Unión Europea mellor, evidentemente. Porque de aí é onde derivan os problemas do agro español desde os inicios dos tempos da Unión Europea. Precisamente con o goberno do PSOE. Xa entramos aí cunha carencia enorme. Xa sei que a usted lle mandarían isto, ao mellor non sabe moito desto, non? Pero algúns que o vivimos durante toda a vida, pois realmente nosotros entramos na Unión Europea, por exemplo, cunha cuota láctea inferior incluso ao que incluso moi inferior ao que consumíamos nós, xa non ao que producíamos, senón moi inferior ao que consumíamos. E nos quedamos tan tranquilos. E despois, con algún goberno do PP se foi incrementando. A mí me parece que o goberno de España, que ademais pon cartos para todo, prácticamente para todo, sobre todo para algunhas cousas que non son necesarias, pero para todo, xa veremos a ver como justifica en Europa, porque xa vexo que empeza a haber algunhas dudas. Pero, bueno, non me extrañaría nada que xa pasou con máis gobiernos de ustedes en máis sitios, que cando pasaron un tempo e se viron o reparto dos fondos, xa se viu o que pasou. Pois, uns están encausados, outros se modificaron as leyes para que non tuveran que, ao mellor, ter condenas moi importantes, etcétera, etcétera. Pero, bueno, eso é do dominio público, non é unha cousa da hora. Pero centrándonos no tema, eu voulle dicir que o dixo o conselleiro, non é porque o diga eu, que se vai pasar non a 3,5 millóns, senón a 5 millóns cada ano. Non. Se destinarán 9 millóns cada ano, 45 millóns nos próximos anos. Eso é o que vai a destinar a Xunta e o que ten comprometido a Consellería. Eso é o 30% máis sobre o orzamento previsto inicial para o 2023 é un aumento do 183% en relación co destinado no 2022. Incrementas as primas por hectárea nunha media dun 25%, unha media que cubre no período 2023 a 2027 a cantidade que algúns produtores deixaron de percibir no 2022. Aplicarase a degresividade para dar prioridade ás pequenas e medianas explotacións. Incrementaránse en 3,5 millóns de euros anuais a partida de extensificación das explotacións gandeiras ata un total por ano de 13,65 millóns. Para a Xunta é especialmente importante, estou lendo realmente o que dixo o conselleiro, asegurar que ningún produtor quede fora nesta convocatoria 2023-2027, porque nela hai que orzamentar o compromiso de permanencia
por un período de 5 anos, para garantir a total cobertura aos solicitantes. Xunta aposta polo prorrateo para repartir a cantidade proporcionalmente entre os beneficiarios. A mí me parece que esta é unha decisión absolutamente correcta por parte do Goberno da Xunta. A mí me parece que é necesaria e por eso nosotros vamos a apoiar esta moción. Pero non porque estejamos de acordo con o que ustedes dicen na moción. Podríamos haber feito unha enmienda e borrarles casi todo o que dicen e decir isto. É o que deberíamos de decir para ser serios. Pero nosotros, como estamos a favor do sector primario e o demostramos ao largo do tempo en moitísimas ocasións, e o vamos a seguir demostrando, pero non nos olvidemos que eu creo que ustedes, se algún día chegan a volver a Xunta, eu dudo que tarden, non sei de que van fazer as mocións, porque ustedes realmente non saben fazer outra cousa máis que fazer mocións para a Xunta de Galicia como se ali non tuveran representantes. Non sei se é que non os teñen, se é que non lles valen, se é que, ao mellor, pois non é suficiente con que o digan eles, porque realmente este debate deberían se dar no Parlamento de Galicia, e xa se deron, e xa o conselleiro reconoceu toda esta situación. Todos unha vez reconocida esta situación, non era necesaria a moción, pero nós, como non queremos que quede nin a mal mínima dúda de que estamos ao lado dos gandeiros para que realmente cobren estas axudas que son necesarias, e máximo na situación que temos agora, porque a situación que temos agora é catastrófica neste país, porque temos o gasoil o 100% máis caro que fai moi poucos anos, que a luz, que cando estaba o megavatio a 70 euros había que pedirlle a Mariano Rajoy que dimitira, que se fora, e resulta que agora estuvo a 300, a 500, menos de 150 non está prácticamente nunca, que iso afecta directísimamente ás ganaderías. Bueno, afecta a toda a población en general. O tema dos combustibles pois afecta directísimamente ás ganaderías, por suposto a todo este sector. O tema dos abonos, pois 3/4 do mismo. Pois eu creo que están a un precio aproximadamente do 300% de fai 2 ou 3 anos. E resulta que aquí o Goberno Central como se non estuvera. Pois hai que pedirlle a Xunta que poña diñeiro. E o Goberno Central, nin siquiera que lle dá a Europa sabemos onde vai. E realmente xa estamos vendo que os responsables europeos xa están dudando do que está facendo o Goberno Central. Non, pois usted diga que non, pero realmente o que se acaba de ver estes días, desde logo aquí viñaron a vigilarnos. Cando se vigila alguén é porque non se confía moito, claro. Espero que seja así, porque senón ao mellor, igual un goberno que teña outro color, igual ten que devolver o que agora se malgastou. Non é a primeira vez que sucede, non é a primeira vez que sucede. Pero o problema non é que o teña que devolver o goberno, o problema é que cando ten que devolver o goberno, cando algo se malversa, o pagamos entre todos. Ese é o gran problema. Xa sei que agora a malversación apenas ten delito. Esa é unha decisión que tomaron ustedes últimamente, ao mellor xa é pensando un pouco nese tipo de cousas, non? Pero xa é a realidade das cousas, que me parece, non sei, casi non teño palabras para calificar ese tipo de cousas. Pero eu non sei se é por eso, se é por liberar a unha serie de xente que xa cometeu delitos, etc. Pero centrándonos no tema, nosotros, evidentemente, desmentindo casi todo o que ustedes dicen aquí, porque é verdade o que pasou no 2022, pero é verdade tamén o que está reconocendo a Consellería, eu dixo públicamente, e xa estamos no 2023, porque agora xa estamos no 2023, e para o 2023 há estas subidas que já acabo de decir, de casi o 200% de incremento para todas estas partidas, o cual espero que seña necesario, e se non fora necesario, espero que o Goberno, o de España, e o gallego poñan os medios suficientes, porque iso é o que teñen que facer. Pero que non hai que fazer é pasarlo ás comunidades autónomas e ao Goberno Central simplemente dedicarse a recaudar, a cobrar miles de millóns de euros máis de impuestos como o IVA, IRPF, etc., aunque nada máis seña pola inflación, e, sin embargo, despois que os gastos ben señen en sanidade, ben señen en agricultura, ben señen en cualquier outra cousa que o soporten as comunidades autónomas. As do PP e as outras tamén, porque lles está pasando igual a todos e así está a situación. Entón, polo tanto, reflexionen un pouco, porque debería lles valer para reflexionar. Digo, ao mellor non o fan, pero bueno,
Se non o fan ustedes, espero que o fagan os ciudadanos e que teñan en conta toda esta situación que estamos vivindo neste país, que realmente é preocupante. É preocupante. Non sei se quere decir algo máis. Vale, pois entón vamos pasar a votar. Votos a favor da moción? Unanimidade. Queda aprobado. Moción do Partido Popular. Me parece que vai por ese orden. Moción para que se solicite a desculpa, rectificación e cese inmediato da ministra e secretaria de Estado de Igualdade. Proposta de acordo. Instar ao Goberno de España a inmediata revisión pola vía da urxencia da Lei Orgánica 10/2022 de 6 de setembro para que para quen cometa delitos sexuais poden ter canto antes as mesmas penas que estaban en vigor ata setembro de 2022 e que se viron rebaixadas ca actual regulación. Segundo, instar ao Presidente do Goberno a destituir a Ministra de Igualdade, Irene Montero, e a Secretaria de Estado do ramo, Ángeles Rodríguez, polas irresponsables e indignas declaracións efectuadas e pola inacción legislativa para proteger as mulleres. Terceiro, que o Concello de Outeiro de Rei non participe en ningún acto institucional ou protocolario con presencia de altos cargos do Ministerio de Igualdade en sinal de solidaridade con todas as vítimas até que non se cumpran as exigencias de rectificación e cesamento aquí expostas. O Partido Popular non participará en ningún acto deste tipo no que o Ministerio tome parte. Cuarto, dar traslado deste acordo ao Presidente do Goberno, aos Ministros de Justicia e Igualdade e á Mesa do Congreso e do Senado. Bueno, nosotros tenemos aquí esta moción porque creemos que o que está pasando neste momento que a lei do sí é sí pois é insostenible, impresentable, non sei que calificativo se lle podría dar. Desde logo, a lei é un auténtico bodrio, unha auténtico aberración, pero que todavía é un pouco máis grave, que os ministros de turno e o Presidente do Goberno non fagan nada para corregirlo. Porque van 500 penas rebaixadas de delitos contra a muller, debe andar do orden de unhas 50 delincuentes que saliron á calle por esta lei. E resulta que o Partido Socialista e Podemos e os seus socios pois están divagando e discutindo se se poñen de acordo, se quen o propón, se como van facer. O propio Presidente do Goberno a mí me parece impresentable, porque que reconozca que a lei é un problema, que, bueno, para reconocer eso debería reconocerse antes de aprobala, porque realmente a aprobou co resto dos ministros. Evidentemente o PSOE ten a mesma responsabilidade que a Podemos, porque primeiro, porque están nun goberno conxunto e de coalición, e segundo, porque votaron a favor. Entón, os que votaron a favor teñen toda a responsabilidade. Pero que ademais foron advertidos por todo tipo de institucións, por todo tipo de institucións e, sobre todo, polos partidos políticos que votaron en contra. Pero é que nese momento decían que eso era un bulo, que eso non iba a pasar. Pero cando sucede, cando pasa, cando se aproba a lei, e cando sucede, se ve que empezan a salir os delincuentes á calle, resulta que a ministra, en vez de asumir o seu error, a ministra e o goberno, porque ao final eu entendo que cando hai unha coalición de goberno todos son responsables. Entendo que un goberno a lei non a aproba un ministro solo. O ministro a propón, aproba o Consello de Ministros e depois aproba o Parlamento de España, Parlamento Nacional. Entón, eses son todos os responsables desa lei. Pero é que cando se ven as consecuencias que se habían advertido antes por parte de todas as institucións, por parte de todas as asociacións que defenden as mulleres de alguma maneira, cando se demostra despois xa con feitos consumados, resulta que o primeiro que fai a ministra é botarlle a culpa aos xueces por aplicar a lei que crean eles mesmos. Non, os culpables son os xueces por aplicar a lei. Pois debían querer que os xueces prevaricaran e non aplicaran a lei, ou lle preguntaran a ela como había que aplicala.
Bueno, eu xa vexo que este goberno quere terminar porque só haxa un poder ejecutivo e todos os demais teñen satélites dele. Eu creo que eso é o que está buscando. Claro, eso é superar a democracia. Eso non vamos a permitir neste país, porque levamos 40 anos de democracia, vivimos unha ditadura que algúns ao mellor non se recordan dela, pero eso non é fácil que o poidan conseguir. Eu estou seguro que algúns faremos todo o posible porque eso non se consiga nunca. Non se sonría, señor Ferreiro, porque esa é a pura realidade. Non, xa sei. Ustedes tamén votaron a favor deste goberno, non se vayan de rositas, porque tamén votaron a favor deste goberno. E creo que votaron a favor da lei do sí a sí, creo que sí. Xa sei que ustedes non teñen capacidade ni para cesar a ministra ni para cambiar a lei, eso xa o sei tamén. A veces dicen que teñen moita capacidade, pero a hora da verdad, pois teñen a que teñen. Claro, con un diputado en Madrid non dá para moito máis, pero esa é a situación. Pero eu non me había dirigido a ustedes, pero como vexo que lle fai gracia, pois lógicamente é un pouco por que non se olviden que unha parte de responsabilidade tamén a teñen, porque ustedes eligiron a este gobierno, ustedes eligiron a este presidente do gobierno, pois o presidente do gobierno é que nombra os ministros, pero o presidente do gobierno ustedes tamén o eligiron, nosotros non, e despois deso, pois a señora ministra lle quere botar a culpa aos jueces. Bueno, me parece impresentable que o Poder Ejecutivo entre en ese tipo de discusión, de descalificación. Bueno, acaban de advertir ahora mismo desde Europa tamén. Me parece impresentable que ese tipo de cuestións se faga por parte dun goberno. A verdade é que en España ainda non había visto nunca. Non había visto nunca que o goberno criticara desa maneira e quixera introducirse desa maneira, o sea, inmiscuirse na decisión do Poder Judicial. Me parece que, bueno, que é para preocuparse, e algunha xente estamos moi preocupados por esa situación que ustedes están levando a cabo con este goberno, que non o levou ningún goberno nin do PSOE nin de outro tipo. Pero, despois deso, resulta que chega o presidente do goberno a recapacitar despois de moito tempo, despois de non sei cantos delincuentes xa na calle, e outros que as penas rebaixadas, e resulta que dice, bueno, pois sí, vamos a facer unha modificación da lei, porque nos damos conta que está mal. Non sei se o dixo así, pero bueno, máis ou menos é o que pasou. Pero se xa o debeu dicir, non recordo a fecha exata, pero a mellor hai máis de un mes, e non se fixo todavía nada. Pero é que cada día que pasa hai delincuentes que cometen ese tipo de delitos que lles vai haber que aplicar esta lei. Porque non é dicir, non, é que porque están de antes. Non. Todos os delincuentes desde que se aprobou a lei hasta ahora e todos os que había antes que estaban con penas, pois se lles ten que aplicar a lei, porque así o dice a Constitución. Entón, iso é moi grave, iso é gravísimo. Pero que a estas alturas estamos na mesma situación. A estas alturas non sabemos nada de cando se vai a modificar esa lei, que todo o mundo reconoce. Agora, bueno, Podemos todavía non o reconoceu, me parece. Pero, despois, todos os demais, o propio Partido Socialista o reconoce. Por suposto, os demais, só advertimos do principio. E non hai ninguna inacción, non hai ninguna acción, digamos, parece como se estes delincuentes e as pobres víctimas que foron víctimas destes delincuentes, pois resulta que se encontrarán con eles pola calle porque a modificación da lei pois non chega, e non chega. Entón, por eso nosotros pedimos porque hasta podríamos entender, e é casi incomprensible, non, que se faga unha lei deste tipo, pero ainda se podría entender se unha vez comprobado e demostrado os efectos que ten ao día seguinte, diga, oiga, pois sí, nos equivocamos, realmente somos personas, nos equivocamos e pensamos que isto non iba a ser así, non o estudiamos en profundidade, non tiñamos os conocimientos jurídicos suficientes, non nos asesoramos jurídicamente o suficiente e queríamos buscábamos unha cuestión e saliu outra. Pero automáticamente rectificamos, facemos unha modificación no Congreso que cando queren fana rapidísimamente e modificamos a lei. Pois non. Pois levamos non sei cantos meses, volvo a insistir, 500 penas rebaixadas a delincuentes, debe andar por 50 que xa saliron á calle e resulta que a lei sin modificar. Bueno, non só eso, é que incluso o Partido Popular lle ofreceu ao goberno a posibilidade de contar cos seus votos,
porque cando hai que ser responsable, hai que ser responsable. Incluso para sacalo deste atolladero, desta situación na que se meteron, na que nos meteron a todos, e sobre todo na que meteron as pobres víctimas de violencia de género. E pois ustedes lles encha a boca todos os días de defender as mulleres polo tema da violencia de género. Realmente ustedes o que están é atacando as mulleres e o que están é perjudicando as mulleres no tema da violencia de género, porque así está demostrado e así se está demostrando. E nos quedan non sei cantos delincuentes, porque a medida que vayan reclamando, aunque seña desde que ustedes modifiquen a lei, pois xa esa xente, esos delincuentes van a poder salir, ou van a poder rebaixarse as penas, ou van a ter que rebaixar. O cual, a mí me parece asombroso. Non o podo entender. E como non o podemos entender, nosotros por eso tenemos esta moción, a ver si outra xente do Partido Socialista, de outros partidos que os apoyaron, a ver se en algún momento reaccionan e realmente toman medidas para que presionen os seus gobernos, os seus diputados, para que se cambie esta lei, porque a mí me parece que isto é realmente impresentable e insostenible e que bueno, non me imagino o que estará pensando alguna muller, alguna chica, alguna muller máis ou menos xoven ou máis maior da cidade de Lugo, onde hai un violador que acaba de salir fai, non sei, un par de semanas e que non está reinsentado para nada. Pois realmente, para a xente que vive por esa zona, pois que non estamos moi lexos, que ao fin e ao cabo Lugo non está moi lexos, pois é moi preocupante e non está pasando nada e non se está facendo nada. Pois, señores socialistas, aos de Podemos non lle podemos dicir nada porque non temos representación aquí deles. Aos do Bloque si que lles podemos dicir algo que sería consciente ou inconscientemente, pero tamén colaboraron neste goberno, en que existir este goberno, pois tomen ustedes conciencia un pouco do que está pasando e realmente actúen un pouco con coherencia e presionen o seu goberno para que tomen medidas e isto non continúe, porque isto é gravísimo. Insisto, cada día que pasa, pois habrá algún delito de agresión sexual que se tratará con esta lei. E canto máis tardemos en cambiala, máis tardaremos en que eses delincuentes se hallan favorecidos, moi favorecidos, ademais, por esta modificación da lei. Non sei se quere decir algo máis. Sí, pues venga. Bueno, respecto ao violador do Portal, creo que non marchou de aquí, creo que está en Valencia ou algo así. En todo caso, eu creo que se lle debería de protestar o xuiz que decidiu votalo antes de tempo, por aplicar a lei como lle deu a gana. Pero bueno, aparte de todo iso... Você tamén dice que os xueces interpretan a lei como lle deu a gana. Bueno, non é que interpreten como... A ver, hai moitas maneiras de interpretar unha lei. O problema é que, o mellor, se lle había que botar unha bronca a ese xuiz, non a lei mesma. A lei é unha lei perfecta, de protección integral da liberdade sexual, que non me gusta nada chamala a lei de sí solo é sí, porque penso que ten un nome que se debe dicir, lei de garantía integral da liberdade sexual, co que realmente nos podemos decatar do verdadeiro alcance que ten para toda muller que queira vivir en liberdade aquí en España, no noso país. Esta lei protexe de xeito integral o dereito á liberdade sexual das mulleres e ten como obxectivo previr e erradicar a violencia sexual. Entre moitos aspectos, esta lei unifica os delictos de abuso e agresión nun único tipo de agresión sexual para non permitir sentenzas como que ocurriron coas da Manada. O Partido Popular non impulsou ningunha política transformadora en materia de igualdade. Dedicáronse a votar en contra. Por certo, os únicos que votaron en contra desta lei foi o PP e Vox. A interpoñer recursos de inconstitucionalidade e, como moito, a sumarse a rebufo ás posicións do PSOE. No mellor dos casos, sempre chegan tarde. O Partido Popular só lle interesa a igualdade se pode usala como elemento de confrontación ou cando cree que pode obter rédito electoral. É unha absoluta incoherencia que agora se mostren preocupados pola igualdade cando xamais o fixeron. Se o Partido Popular tivese algún interés en construir, dedicaríanse a utilizar as competencias parlamentarias que teñen atribuídas para propoñer, non para inflamar, presentando mocións sen utilidade en parlamentos autonómicos e en concellos que carecen de competencias en asuntos penais. É evidente que a estrategia é exclusivamente xerar ruído. Se o PP está tan en desacordo cos efectos que produce a lei desde o punto de vista da rebaixe de penas, por que non presentou emendas durante a súa tramitación no Congreso?
Por que non presentan agora unha iniciativa no Congreso dos Deputados para que se faga esa modificación? En canto á proposta de acordo da súa moción relacionada co primeiro punto, a práctica habitual en temas de cambios de leis ou novas leis, unha pena xa sentenciada non se rebaixa se esa condena tamén é posible co novo tramo. É dicir, as penas mínimas non se rebaixan se encaixan nese novo tramo, requisito que se cumpre nesta lei. Para asegurar isto, en algunhas ocasións incluírense disposicións transitorias ao Código Penal. Non obstante, isto é bastante controvertido e xera debate no ámbito xurídico. Non está nada claro que esta fora unha solución, nin tampouco que as existentes non poidan aplicarse a sucesivas reformas como este é o caso. A amplitude dos tramos de penas e os vaivén sobre este criterio é o que fan que digamos que necesitamos ver como se asenta a lei e como os tribunais a van interpretando. Temos visto sentenzas de audiencias provinciais e tribunais superiores en diferentes direccións. O Tribunal Supremo non sentou xurisprudencia, pero si apuntou recentemente na sentencia da Arandina que as revisións en algúns casos poden ser lexítimas. O Consello Xeral do Poder Xudicial, nin ningún outro órgano, alertou de que non se rebaixaran as penas máximas, non dixo nada das mínimas, precisamente polo exposto no que acabo de comentar. Nada máis. Estou cada vez máis preocupado, porque vexo que isto tamén justifica. Non sei se quer dicir algo BNG. Si me da acción, si. Quer dicir algo, por menos. Podía decir despois, pero vale. Pero así sabe que contesta todo. Vale. Non teño ningún problema. Non sei en que línea vai, pero vale. Se diga usted que consideran oportuno. O verbo unánime do que o movimento feminista demandou unha maior resposta contra a violencia sexual convértese nesta lei. Unha lei que, como decía a miña compañeira, ten un nome, Lei Orgánica de Garantía Integral de Liberdade Sexual. O cambio maior desta lei, a hora de xulgar os delitos sexuais, é o do consentimento, así como a distinción entre abuso e agresión sexual. Unha lei que deriva dun mandato dun convenio de Estambul que tiña contra a violencia de xénero contra as mulleres, algo que tiña o goberno do Estado a obriga de facer. Por que falan das revisións de Condea, moitas das cales o único que fixeron foi executar sentencias anteriores á lei? Por que non falan das denuncias que as mulleres podemos facer grazas a esta lei? Un exemplo moi mediático do que se está a falar moito todos estes días é o caso do futbolista Dani Alves, que esta muller, grazas a esta lei, pode facer a denuncia e non ten que demostrar absolutamente nada do que lle pasou, unha violación. Por que non din que a pena que se enfronta este home por esta violación vai ser maior que a que había nas leis anteriores precisamente por esta lei? Porque esta lei pivota no non consentimento. Por que non falan destes casos? Por que non falan da maior seguridade que nos dá esta lei ás mulleres? Desa maior seguridade de non ter que estar demostrando sempre que somos violadas. Que, por certo, non sei por que vostede usa, cando falou desto, falou da unha lei de delitos ás mulleres e non fala de violación. En ningún momento usou esa palabra, algo que me sorprende. Por que lles molestan os avances nos dereitos ás mulleres? Por que lles molestan os avances dos dereitos á minoría? Que pasa? Que molestamos cando temos esos dereitos? Ou é que non somos xente de ben? É máis fácil neste país retroceder que avanzar, porque para avanzar nos dereitos das mulleres teñen que recoñecer que precisamos eses dereitos, cousa que nunca fixeron, nin nunca farán. Estas leis melloran a vida das mulleres e dense conta que somos máis do 50% da poboación. Que estamos aquí para avanzar, sempre para avanzar, para dar pasos atrás, xamais. Outra cousa que me chamou a atención foi que eu non sei se vostede bota de menos a confrontación co BNG, porque nos fai referencia cando estaba explicando a súa moción, que evidentemente para iso a presentou, pero que faga referencia ao BNG e que bote de menos a confrontación co BNG, algo que tamén me sorprende. Bueno, volvo a decir, estou todavía máis preocupado do que estaba cando empezamos esta, porque vexo que
esta lei do sí así, que non queren ustedes que lle chamemos así, e eu oínlle, pois, sin exagerar nada, como máis de media docena de veces a propia ministra chamarlle así. Xa sei que ten un nombre con unha numeración determinada, pero eso non é o importante. O importante é saber do que falamos. E o importante é que ese nombre non lle puñamos nós, ese nombre lle puso a propia ministra de Igualdade. Foi a que lle puxo ese nombre, xa antes de aprobarse a lei. O sea que non sei se lles molesta, xa o mellor é porque esta situación, pois, lles crea problemas electorales. Supoño que ese é o que lles está preocupando, supoño que eso foi o que fixo medio girar ao presidente do goberno, porque ao final non acabou de girar. Pero bueno, a mí tamén me preocupa algo que dixo antes. A muller non ten que demostrar absolutamente nada. A mí eso pareceme tamén preocupante, que alguén que dice que cometeron un delito con esa persona non teña que demostrar absolutamente nada. A mí eso tamén me parece preocupante, porque se alguén comete un delito de algún tipo e non ten que demostrar absolutamente nada, non hai máis que acusar ao outro de algo e simplemente cometan na cárcel. Bueno, non é verdad, evidentemente ten que demostrar algo. Usted falou dun caso antes que xa hai unha serie de pruebas polo cual este señor está na cárcel, evidentemente, o cual me parece moi ben. Me parece moi ben. E me parece ben, ademais, que según que casos de delitos sexuales, eu non falei de violacións porque hai delitos de máis tipos que o de violación. Entón, hai delitos de agresión que pode terminar nunha violación ou non. Hai delitos de acoso, hai unha serie de delitos contra a muller que non todos son violacións. Entón, outros delitos tamén hai que castigalos. E ao mellor tampouco teñen que ser exactamente igual, porque se o levamos a outro tipo de delito, pois tampouco é igual según que tipo, se eu que sei, se agredes a unha persona, pois un home a outro home, unha muller a outra muller, pois eu que sei, se lle dá unhas navalladas ou se simplemente lle dá unhas bofetadas, pois é unha agresión, pero é de distinto nivel, e supoño que haberá un distinto castigo. Pois eu entendo que neste tema tamén debería de ser así. E sobre todo hai algo que é moi sencillo. A nosotros non nos molestan os delitos á muller, nos molestan moitos delitos á muller e a calquera tipo de delito. Nos molestan os delitos. A que non lle deben molestar tanto é a ustedes que lle rebaixan a pena. Ustedes son os que rebaixan as penas. Rebaixaron, hombre, pois explíqueme usted por que sale da calle alguén que tiña unha condena de máis anos e agora por culpa do xuez, non? Non, son os xueces os que interpretan a lei. Sí, claro. Evidentemente. Pois entón non a deberon fazer ustedes ben para que interpretaran correctamente, claro. Non todos os xueces interpretan unha maneira. Mire, non está no uso da palabra, pero sabe que lle digo? Os xueces nunca discutimos naide normal nunha democracia se interpretan ben a lei ou non. Na xusticia hai un camiño que é recurrir a esa sentencia. Esas sentencias se poden recurrir, todas as sentencias se poden recurrir, pero que non me parece nin medio ben, nin regular, é que os políticos, do nivel que seña, me dá igual que seña un concejal ou que seña o presidente do goberno, discuta as decisións dos xueces, porque cando se empeza a fazer eso, o que se acaba é a democracia, o que se acaba é a separación de poderes. Eu creo que é o que están buscando ustedes. Están buscando que a intervención no Poder Judicial, están buscando os fiscales generales do Estado que ustedes nombran, que son absolutamente, bueno, prácticamente ministros do goberno, etcétera, etcétera. Ustedes xa sei que buscan eso, pero eso non lo vamos a aceptar nunca. Nunca vamos a aceptar que non haxa separación de poderes. É que o goberno lle pode decir aos xueces como van a interpretar a lei. O goberno que ten que fazer a lei é correctamente. O que ten que facela en base os temas jurídicos, en base a asesoramento jurídico. Así é como debe facer. E cando a fai correctamente, pois a lei sale para o que se quere facer. Entón, ustedes non sei se é que querían facer para rebaixar as penas. O mellor non nos lo dixeron, igual era para eso. Porque vexo que ahora non a dan ratificar. O mellor era que ustedes se querían facer para rebaixar as penas nos delitos de violencia de género contra a muller. Porque realmente o que fixeron foi eso, e de momento, despois de varios meses ainda non ratificaron. Entonces, o que opinamos as persoas sempre pode ser discutible, pero o que facemos non é discutible. E o que están facendo ustedes, PSOE, Podemos,
e algúns outros partidos máis que están en coalición con ustedes, que son os que votaron, nosotros non votamos esa lei. Eu alégrome moito que o meu partido non votara esa lei. Me alegro moitísimo. Ademais, estou moi orgulloso de que non o fixera. Me daría vergonza que a houbera votado. E que agora os delitos de violencia de género resulta que foran máis baratos. Xa sei que hai unha temporada que están procurando abaratar os delitos. Non sei por qué. Non o podo entender, pero bueno. E despois dicen que defenden ustedes os dereitos, a liberdade da muller. Pois, hombre, con defensores dese tipo eu creo que é mellor non os ter, Gustaríame que lle puidéramos preguntar, e de hecho, a veces por aí se lle pregunta, a algunha muller agredida, o seu violador ou o seu agresor sexual, lle rebaixaron a pena e saliu á calle. Gustaríame escoitar o que dice. O PP e Vox votou en contra, dixo usted, é verdade, do cual estou moi satisfeito de que o PP votara en contra desa lei. E agora ofreceulles a ustedes a posibilidade dos votos do PP, o que ustedes nunca farían, para modificar un problema no que ustedes se meteron soliños. Que díceme que carecen de competencias, porque tenemos unha moción aquí, porque carecemos de competencias. Eu sei por que trouxe unha moción aquí, da Xunta que lle afecta a Xunta de Galicia 5 minutos antes. Explíqueme por qué. Ou é que ustedes teñen dereitos que nós non temos? Ustedes teñen dereitos que nós non temos, non? Oiga, usted trae unha moción aquí que lle afecta as decisións da Xunta de Galicia e ao mellor do Goberno de España, e agora dicen a mí porque traemos unha moción que non temos competencia para modificar a lei. Claro que non temos competencia para modificar a lei. Se tuviéramos competencia xa teníamos modificado, xa yo digo eu, xa non estaría xa non se faría esa lei, pero estaría a estas alturas de outra maneira. Como o Tribunal Supremo todavía non sentou jurisprudencia, pois ustedes esperan que máis lles dá. Que haxa 50 violadores na calle, que haxa 500. Lles dará igual. Eu creo que lles dá igual. Ustedes nunca se equivocan e quen se equivocan son os demais. Pois nosotros parecenos que é impresentable. Me preocupa moitísimo que, además de o seu goberno e os seus diputados non den resolto este problema, me preocupa moitísimo que vexa que os concejales tamén dese partido opinan o mesmo, e que non lles preocupa moito que sigan salindo violadores á calle, que sigan salindo agresores sexuales á calle, e que sigan rebaixándoles as penas constantemente. E ustedes empeñas en decir que a culpa dos xueces. Ustedes nunca reconocen as culpas. Hasta cando alguén leva dinheiro e dice, se non é para o meu bolsillo, que seña para o meu partido ou seña para un amigo, pois eso non é delito. Vale, pois ustedes siguen con eso. Nosotros, desde logo, eso non o vamos a aceptar. Nin vamos a aceptar esta situación, nin vamos a aceptar a de malversación, non o vamos a facer. Espero que o presidente próximo do goberno e o seu parlamento ratifique todas estas cousas e ustedes non o fan a tempo. Porque bastante teñen que sufrir a xente para esperar esa situación e a ese tempo. Por lo tanto, nosotros mantemos esta moción, creemos que é o que hai que facer, e o que me extraña e o que non entendo é porque non hai manifestacións na calle todos os días, que xa as hai, pero porque non hai moitas máis con esta situación que temos neste momento. Non sei se hai alguna intervención máis. Non hai máis intervencións. Pois pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da moción. Quero deixar a lectura claro dos enunciados para que quede claro que é o que votamos. Xa o dixen antes. Está o Goberno de España a inmediata revisión pola vía de urgencia da Lei Orgánica 10/2022, que tamén o dixen antes, porque non lles parecía ben que non mencionara o tipo de lei que é, pero eu coloquialmente chamo a lei do sí así, porque así o dice a propia ministra doña Irene Montero. Entonces, se o dice ela, pois, lógicamente, creo que esa mesma expresión poderei utilizala, porque a Lei Orgánica 10/2022 del 6 de setembro para quen cometa delitos sexuais podan ter canto antes as mesmas penas que estaban en vigor ata setembro de 2022 e que se viron rebaixadas coa actual regulación. 2. Instaba o Presidente do Goberno a destituir a Ministra de Igualdade, Irene Montero, e a Secretaria de Estado do ramo, Ángela Rodríguez,
polas irresponsables e indignas declaracións efectuadas e pola inacción legislativa para protexer as mulleres. Terceiro, que o Concello de Outeiro de Rei non participe en ningún acto institucional ou protocolario con presenza de altos cargos do Ministerio de Igualdade en sinal de solidaridade con todas as víctimas ata que non se cumpran as exixencias de rectificación e cesamento aquí expostas. O Partido Popular non participará en ningún acto deste tipo no que o Ministerio tome parte. Carta, dar traslado deste acordo á Presidencia do Goberno e ao Ministerio de Xustiza e Igualdade e á Mesa do Congreso Nacional. Esta é a proposta. Pasamos a votala. Votos a favor da moción e desta proposta, 7. Votos en contra, 4. Agora, a primeira pregunta, a moción de urgencia. Non é a primeira pregunta, a moción de urgencia, que xa estou perdido. A moción de urgencia. Temos unha moción de urgencia do DNG relativa non sei cal vai tener relativa ao compromiso de elaboración dun plan de igualdade para temos o orden de cal chegou primeiro Está entrada en por primero, la de la capela. Vamos a Tania que se ten que ir a traballar. La de la capela entró primero, creo, por Entrou registro. primeiro da capela. Non vexo, non teño que vale. Pois a primeira. Relativa á recuperación e conservación do e posta en valor da capela de Santa María de Bravos Vicente. Ten a palabra o portavoz. Gracias. De BNG. Bueno, esta é unha moción, como usted moi ben dixo, relativa para iniciar a recuperación, conservación e posta en valor da capela de Santa María de Bravos. E dicir que, bueno, esta é unha moción onde o que se pide si é competencia deste Concello e desta administración, como que eu creo todas as mocións que o BNG ven a presentar, cando menos nos últimos 8 anos que leveu aquí. Creo que excepto moi contadas ocasións, sempre presentamos mocións onde esta corporación era competente para tomar as decisións oportunas, porque nos parece que estamos nunha administración que é o que se debe facer, que o Concello de Outeiro terá que decidir, independentemente que se opine sobre calquer asunto que lle afecta aos nosos veciños e veciñas, pero nós tomamos decisións sobre asuntos concretos nos que temos competencia. E isto si ten competencia. Bien, a ausencia, se me permiten, vou a dividir en dúas partes distintas. Por un lado, decir que a metemos por urxencia, polo procedimento de urxencia, debido a que foi presentada unha vez que estaba convocado o pleno. Eso é así, é real, non? Eso debeuse a que este pleno, según o pleno de organización e posteriores modificacións que se fixeron, tiñan que celebrarse mañá ou venres. Adiantouse, neste caso, de forma unilateral e sin comunicación previa, co cal obrigou tamén a adiantar a propia convocatoria. Nós, dende o BNG, e asumo o que a responsabilidade que a mí me toque como voceiro, sempre presentamos no último momento as mocións precisamente para evitar isto, dado que pode surgir calquer tema de última hora, pois cámbiase e presentamos outro tipo de cousa. Normalmente, máis, presentamos os lunes. Dado que o pleno nos presentou o viernes, pois quedáronos estas dúas mocións que van por urxencia sin presentar. Se houbera un regulamento, como presentamos no último pleno, esta situación xa non se daría, porque habría un regulamento que estipularía perfectamente cando hai que presentar as cousas, e xa non daría lugar a este tipo de non digo conflitos, porque non é un conflito, votas a urxencia xa está, sin máis historias, pero habría que non teríamos que estar utilizando este tipo de mecanismos. Ben, é porque é urxente, ademais desto, de ir por vía de urxencia por ser presentada fora despois da convocatoria do pleno, é urxente porque estamos ante un ben patrimonial que o propio Concello recoñece a súa importancia para o Concello, de feito é un dos referentes máis importantes da arquitectura religiosa que temos neste Concello, e que está literalmente destruíndose. Non só porque hai moitas
moitos bens que xa desapareceron nos últimos tempos, que son literalmente roubados, supoño que aparecerán logo en algún xardín de algún pazo ou algún xardín de alguna casa particular, senón que tuvemos ocasión últimamente de visitar a capela por dentro e, debido ás goteiras que hai na capela, estáse deteriorando dun xeito moi grave. Imagino que hoxe moito máis xa que a última vez que o vimos, que foi xusto antes das chuvias estas tan intensas que houve, estáse deteriorando o propio ben, co cal exixe unha intervención inmediata e urxente. Non espera 2 meses a que volvemos a acordar unha intervención e logo se empecen a artellar mecanismos para o seu arranxo. Nós na moción, pedimos o que se pide. Hai unha cousa que a medio plazo, que sabemos que non se pode facer rápido, que é a incorporación ao patrimonio público dese ben patrimonial de importancia para o Concello, pero, sobre todo, no segundo punto de acordo, que é o que nos parece urxente, o que se piden é a tomar medidas ou poñer en marcha os mecanismos que señan necesarios debido á propia delicadeza da propiedade da capela, para evitar que se siga deteriorando desta maneira. Eu creo que é un tema urxente, xa na propia urxencia vai debatida a propia moción, co cal, se considera que é urxente, votamos a continuación tamén a moción, que non teria moito máis que engadir ao que xa dixe. Salvo que aparezara unha cousa a maiores. Bueno, vamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Non sei se quer decir algo da moción. Non, creo que esteño todo máis ou menos, porque é unha cousa moi breve, non ten moita importancia, e creo que non ten simplemente, especificar en todo caso o tema da propiedade, que por as nosas averiguacións parece ser que era dunha confradía que existía antiguamente, que se foi disolvendo, e logo quedaron como administradores ali unha casa que hai ali, que non me acordo do nome, que se me foi... co cal habría que ver especificamente cal sería os mecanismos para entrar nas dúas actuacións, non tanto na posibilidade de incorporar ao patrimonio público como parar a destrucción do propio ben patrimonial do que estamos a falar. Bueno, realmente podríamos haber votado perfectamente que non há urxencia, porque esta capilla é antiquísima, ten algún deterioro, non o ten reciente, e evidentemente nosotros nos preocupa o patrimonio municipal, nos preocupa altamente o patrimonio religioso, vexo que a ustedes tamén les preocupa, pero nosotros levamos feito actuacións en cantidades importantísimas no patrimonio religioso deste Concello. E evidentemente, non damos abasto, non? Non damos abasto económicamente, fundamentalmente, porque evidentemente esta é unha capilla de propiedade particular de alguén, pode ser eu tampouco teño claro, de algún tipo de asociación, de algún tipo de propietario particular, non sabemos moi ben. E seguramente en algún momento podremos actuar vendo a posibilidade de dedicarle algún recurso, pero en este momento non temos a prioridade de actuar inmediatamente sobre ele. Primeiro por eso, porque é unha propiedade privada de alguén. Segundo, porque os recursos municipales son os que son. Terceiro, porque actuamos generalmente nos inmuebles onde se usan e onde a xente os necesita, non? E aí actuamos, pois eu non quero exagerar, e tampouco sei exactamente, non fixen un inventario, pero casi me atrevo a decir que actuamos no 100% das iglesias deste Concello, para restauralas, para axudar a restauralas, para axudar a conservalas, e en algunha capela tamén. E isto, pois en algún momento, a mellor, podemos actuar, ou intentar averiguar quen son os propietarios, e ver hasta que punto se pode conseguir algún fondo e se pode facer algo. Desde logo, non o vamos poder facer agora con prioridade, nin a corto plazo. En tal caso, a responsabilidade do deterioro dun patrimonio é do seu propietario. A administración pública, pois, podemos colaborar e debemos colaborar, e así o facemos. Así o facemos con intensidade, ao mellor, que nos podemos comparar con calquera. Pero nosotros non vamos a aprobar unha moción
onde non vayamos a actuar ahora rapidamente. E rapidamente non o vamos a facer porque non podemos facelo, porque non é esa a prioridade. Hai incluso benes patrimoniales no Concello que poden ser incluso máis importantes que eses que están deteriorados e que non se pudo actuar neles, pero, insisto, quero que quede claro, hai moitísimos benes patrimoniales, e sobre todo no aspecto religioso, onde se actuou dunha maneira, pois, eu diría que hasta descarada, non? O sea, se actuou en todas as iglesias, acaba de comprar unha casa retoral para convertirla en centro de día, se acaba de comprar uns inmuebles ao lado desa casa retoral da iglesia e do pazo para reconvertir e rehabilitar e reutilizar todo ese patrimonio que está no centro do pueblo, no centro do casco, no centro do propio Outeiro de Rei, e evidentemente iso é prioritario para nós neste momento. E evidentemente, ojalá chegar aquí o Ministerio de Cultura e repartir de todos eses fondos europeos pois unha cantidad de dinheiro cos concellos, que é o que deberá facer con ese plan, decir, bueno, pois vamos a repartir o 15% dos fondos europeos aos concellos para que fagan temas de patrimonio, de rehabilitación de patrimonio, de temas digitales, de temas medioambientales, de temas energéticos, e fixeron un plan. Oiga, mire, un presidente que eu toda a vida pensei que fora moi malo, que foi Zapatero, pois resulta que ainda fixe un plan para repartir en unha ocasión pois 7 ou 8 mil millóns de euros cos concellos para que puderan fazer as actuacións. Porque realmente, claro, oye, unha cousa é a voluntad de querer facer cousas e outra cousa son os medios. E teñen que ir acompasados. E evidentemente, neste momento non tendríamos medios para facelo. Temos voluntad, pero a voluntad, dice moito, non se come. E neste caso, pois, non nos parece prioritario. Por lo tanto, nosotros non temos a capela de Bravos olvidada, como non temos ninguna zona patrimonial olvidada, pero hemos feito moito na recuperación do patrimonio, no patrimonio religioso, quizá no que máis fixamos, no que máis invertimos, pero ahora mesmo non podemos afrontar esa situación e, polo tanto, non lle podemos dicir que sí a esta moción. Non sei se quere decir algo máis, non sei se a representante do PSOE quere decir algo. Non, creo que está a cousa clara. Bueno, pues entonces vamos a pasar a votar. Votos a favor da moción. Votos en contra, 4. Votos en contra, 7. 6, é verdad, que se nos foi tal. Pero bueno. Bueno, temos outra moción que podríamos defendernos a urgencia desta moción. Bueno, pois presentamos esta moción, aparte polo que dixo o meu compañeiro, polo adiantamento da celebración do pleno e pola falta de un regulamento, tamén aproveitando que estamos cerca das datas do 8M, e como dixen antes, nós todo o que sexa mellorar os dereitos que temos as mulleres e mellorar o que seña igualdade, pois aí estaremos sempre. Entón, pois eso, presentamos esta moción pois para que o Concello de Outeiro faga aquí un compromiso da elaboración dun plan de igualdade para o cadro persoal deste Concello. Algo que no ano 2020, cun decreto que era 901/2020, de 13 de outubro, indicaba que había que facer en todas as administracións. Defendemos a urgencia ou defende a moción xa de paso para a urgencia? Como que podo defender, como vostede me diga, Si se quere que defenda a súa urgencia, realmente estaba defendendo a urgencia, porque foi que defende a urgencia, pero bueno. Vale, pois defende a urgencia, non hai ningún problema. A urxencia ve derivada, pois eso, polo que dixo o meu compañeiro, a parte do adiamento do pleno, da falta dun regulamento para ter todos os grupos claros como serían os prazos, pois porque nos parece que é un compromiso que se pode sacar do pleno do Concello de Outeiro alrededor do 8M e alrededor da igualdade,
pois importante para este Concello para que siga traballando nesos temas. Mire, vou dicir que non é urgente para nada. Vale. Vou dicir fundamental, evidentemente. Primeiro, porque non é verdade o que dixo o seu compañero antes, pero como reiterou, pois terei que recordarlo. Ustedes na comisión que tuvemos aquí se lles comunicou que se iba a adelantar un día o pleno. Un día é pouco tempo, pero hai mocións, hai actuacións, hai situacións que poden ser urgentes porque surgen de repente. Entón, surge de repente algo e nos colleu na comunicación no pleno fora adelantado ou non fora, pois esa é a defensa dunha urgencia. A defensa dun plan de igualdade que puderon presentar non hai 4 días, senón hai 4 meses ou 4 anos. Porque realmente eso non é urgencia. Entón, ustedes non nos van a convencer de urgencia. Pero como estamos acabando a legislatura e vamos a actuar, non sei como decirlo, con unha certa cordialidade, que a veces non se merece, cando ves o que dicen ustedes na moción anterior, que presentamos nós do sí e sí, pero bueno, é igual, porque o importante non é o que decimos para ustedes, sino que o importante é o que decimos e o que facemos por nosos vecinos e por nosos ciudadanos. Eso é o importante. Entón, nosotros intentamos fazer a política, bueno, antes me decía a representante do BNG que queremos como ter confrontación co BNG. Non, nosotros non queremos ter confrontación con naide, non buscamos a confrontación con naide. O que pasa que hai refrán que dice, dime do que careces, e che direi do que dime do que presumes e che direi do que careces. Entonces, ustedes, bueno, creen que todos son como a ustedes. Nós somos diferentes. E como somos diferentes, vamos a votalles esta urgencia a ver que sale. A mellor sale a favor. Votos a favor da urgencia, unanimidade. Ahora deféndanos unha parte da moción que outra parte xa defendeu antes. Non, esta moción non defendeu nada. Defendeu parte da moción que, cando lle dixen que se limitara a urgencia, xa estaba defendendo a moción. Claro. Home, vamos a ver. A min, que non sou moi inteligente, non me gusta que me vexan cara de tonto. Entón, cando digo unha cousa agora, non me poden ao segundo siguiente contradicir. Que non me diga que non estaba, máis usted mesma ratificou e dixo, sí, bueno, sí, pois defendo a urgencia, vale. Entonces, usted defendía, xa estaba defendendo a moción. Que non pasa nada. Pero, oiga, eu estou dicindo, defenda o que lle queda da defensa da moción, defenda. E por nós xa lle contestaremos. Vale. Perfecto. No ano 2020 aprobouse un decreto, en concreto 901/2020, de 13 de outubro, que indicaba que se tiñan que crear plans de igualdade de xénero para o cadro de persoal en todas as institucións públicas. O 2000? O 901/2020. 2020. Sí. Consideramos que o Concello de Outeiro precisa dese plan para medrar máis e ser un concello máis igualitario. Precisamos que este concello avance nas oportunidades independentemente do xénero e para iso é preciso facer un diagnóstico de como está a situación neste concello para así eliminar calquer tipo de discriminación por razón de sexo. Este plan serviría para avaliar aspectos como a selección de persoal, o acceso, a promoción, a política salarial, a formación, as condicións de traballo, a saúde laboral, a prevención do acoso sexual ou por razón de sexo, a conciliación e a corresponsabilidade. Sabemos polos medios de comunicación que neste concello existe unha mesa interinstitucional de loita contra a violencia de xénero, que dende o BNG, como facemos sempre, traemos esta proposta para que se inclúa nesa mesa onde vostedes consideren e poder levalo adiante. A nosa proposta é a da creación do Plan de Igualdade de Xénero para o cadro de persoal do Concello para seguir a promocionar a igualdade entre homens e mulleres que non olvidamos que aquí se faga. Pois mire, evidentemente non llegamos a aprobar esta moción, pero non llegamos a aprobar por algo moi sencillo. Porque mire, nosotros temos un plan de igualdade do 2022, pero é que o primeiro plan de igualdade aprobámoslo no 2004. Vale. E este plan de igualdade, evidentemente, recolle tamén
os intereses do cuadro de personal, evidentemente. Porque non querrá usted que a igualdade se trate diferente para os traballadores do Concello que para outros colectivos. Supoño que seremos todos personas na mesma situación. Se traten de traballadores do Concello, se traten de outro tipo de traballadores, ou de outro tipo de personas, ou de outro tipo de colectivo. Me parece que será igual. Pero é que, se vamos máis alá e vamos á práctica, pois neste Concello se aplica literalmente, porque o importante non é fazer planes. A mí me contaba outro día alguén que unha empresa ganou un concurso porque tiña un plan de igualdade ou algo polo estilo, porque tiña unha muller e 9 traballadores, un home e 9 traballadores. E outra empresa que tiña 2 mulleres non o ganou porque non tiña plan de igualdade. Vale, algo así era, vale. Entón, o importante non é un plan de igualdade posto nun papel. Cada vez que facemos un plan de igualdade, as persoas que o redactan e que colaboran, eu sempre lles recomendo e sempre lles pido que fagamos un plan de igualdade que, valga a redundancia, seña exactamente igual co que se aplica, que é como se actúa. Porque se poden fazer planos de igualdade e se poden fazer leyes para proteger a muller e despois rebaixarlle as penas aos seus violadores. Home, pois eu planos de igualdade dese tipo non quero. E leyes dese tipo tampouco quero. Pero se vamos máis alá ao práctico deste Concello, o práctico deste Concello é que hai conciliación familiar por encima de calquera Concello da provincia. Pero por encima, pero non para os traballadores do Concello, para todos os traballadores deste municipio. Pero se vamos máis alá, eu entendo que aquí se fan actuacións directamente dirigidas a favorecer a igualdade da muller. Que ás veces ustedes as criticaron, pero se vamos máis alá e profundizamos de verdad, porque iso é o que hai que profundizar de verdad, e vemos os salarios están exactamente nos mesmos niveles, os das mulleres e os dos homes, nos mesmos postos de traballo, exactamente iguales. Pero se vamos un pouco máis alá e vemos a corporación, pois no PP non temos igualdade, non temos paridade. Pero por que non temos paridade? Porque nos falta un concejal para ter 10. Se tuviéramos 10, teríamos paridade. Porque na lista sí que había paridade, non o número 10, senón o número 23. O sea, pero se vamos un poquinho máis alá e profundizamos de verdad no que ustedes se refieren ao tema da plantilla personal, pois é que temos... xa non recordo agora, alguén me deu o dato de mulleres e homes que temos aquí. Non sei se o señor secretario sabe. ¿En la plantilla? Sí. 20 mujeres y 12 hombres. ¿Y? 20 mujeres y 12 hombres. Vale. Hombre, non sei se podemos aplicar un plan de igualdade para non ter tantas mulleres traballando aquí, pero tampouco me parece lógico, porque eu insisto que a igualdade é igualdade de oportunidades, non é igualdade de número. Mas cando chegamos a, non sei, a 10 ou a 12 mulleres, non poderíamos, bueno, xa a lei non o permitiría, pero non tería sentido que dixamos, non, agora non podemos contratar máis hasta que teñamos iguales. Teñen que ser todos iguales. Porque iso é o que me parece que ustedes están propoñendo, porque non Concello, onde temos un porcentaje elevadísimo máis de mulleres que homes traballando, o cual está ben. E se tuviéramos máis homes, estaría ben igual, porque as persoas non se poden contratar por razón de sexo, por razón de calor, por razón de ideología, se teñen que contratar por razón de valía. Pero que se vamos ao tema de conciliación, volvo a insistir, pero que non pos funcionarios ou pos traballadores deste Concello, sino para toda a población en general deste Concello, teñen uns programas de conciliación familiar que ningún Concello da provincia se acerca nin de lexos, pero nin de lexos, dos 3 meses aos 12 anos. Está aí, está aí. Pero se vamos aos salarios, acabo de decirlo, están aí para comprobar, calquera pode acceder ás nóminas e ver que igualdade de posto de traballo, igualdade de salario, a súa antigüedade, correspondiente, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, un plan de igualdade, que non sei se fomos pioneros, pero desde logo andaríamos cerca, que se fai o primeiro, como dixen antes, no 2004, e que debemos ir polo terceiro, que se aprobou no 2022, pues bueno, ustedes
Claro, eu comprendo que ustedes lles gusta fazer demagogia, que veñen aquí a ver se lle fan creer aos veciños que nosotros que somos machistas, que non somos igualitarios, que discriminamos ás mulleres, que, non sei, que pouco menos que as maltratamos, pero a realidade das cousas é a que é. Vale, pero eu creo que ustedes, polo menos, se non nos queren, se non intentan que os demais parezcamos tontos, polo menos reconozcan a realidade. Porque non reconocer a realidade, pero bueno, fai 2 minutos en algo que estaba dicindo, ou aos 2 minutos se contradiciu, tamén non podo entender que non reconozca a realidade. Entón, nosotros non vamos a aprobar esta moción, porque non vamos a aprobar unha moción que nos pida que fagamos o que xa fixemos alá polo 2004 e que o renovamos todas as veces que foi necesario. Entonces, por lo tanto, pero, insisto, podríamos ter un plan de igualdade e non cumplirlo. Podríamos terlo, E de hecho, sucede moitas veces, antes acabo de poñer un exemplo, de un sitio non sei de onde, que me dá exactamente igual, pero que hai máis casos deses. Se me va a memoria ese, pero teño escoitado centos de veces. Que se fai en plan de igualdade, onde hai unha serie de cuestións nunha empresa que con ese plan de igualdade lle dá posibilidades para acceder a un servicio, a unha obra, ou o que seña, e resulta que outra que non a ten, que ten máis traballadoras, pois non puido acceder porque non ten un papel. Pero é que nosotros, cando profundizamos, que é o que me importa a mí, que é o que realmente lle importa aos ciudadanos, é que vamos á base do problema e vemos as persoas que temos contratadas neste Concello, as que teñen contratadas e as que son mulleres e as que son homes. Entón vemos que non é case a igualdade, e que hai unha situación moi por encima da igualdade de cara ás mulleres. E iso nin é un privilegio, nin é un problema. Iso simplemente é que esas persoas accederon a un posto de traballo porque se seleccionou como hai que facelo, que é vendo e tendo en conta a capacidade e o mérito. E hai máis mulleres? Pois perfecto. E se houbera máis homes? Pois perfecto. Pero despois hai outras cousas nas que realmente sí que hai que incidir e sí que dependen das políticas municipales, como é a conciliación familiar, que tanto lles axuda ás mulleres, porque, por desgracia, todavía neste país non se encargan os homes tanto dos nenos como as mulleres, creo eu, as estadísticas así o dicen, e nosotros somos tamén pioneros e temos o plan de conciliación familiar máis potente que ten ningún concello da provincia. Non sei se podemos fazer algo máis, seguramente podremos fazer algo máis. Temos esa mesa contra a violencia de género, que tamén xa somos pioneros, levamos moitos anos traballando en esa situación, onde lle damos participación a moitas organizacións e a todas as, precisamente para estar vigilantes e estar vendo hasta onde podemos, digamos, con outras institucións, con outras persoas que non son directamente traballadores do Concello, para ver onde podemos mellorar, onde podemos axudar cando realmente hai algún problema de violencia de género, de desigualdade, de maltrato, de calquer outro tipo de cousas. E por tanto, sería contradecirnos a nós mesmos que temos que aprobar un plan de igualdade cando temos toda esta situación, pois eu creo que a vanguardia da inmensa maioría dos concellos. Non sei se quer decir algo máis. Só puntualizar que eu non lle pido un plan de igualdade porque sei que o teño e sei que o levan traballando. Falolle dun plan de igualdade para o cadro persoal, que é o que é obligatorio por ese decreto. Non lle falaba do plan de igualdade, que ese sei cual. O primeiro punto non é obligatorio. O segundo punto, a mí me interesa máis que o plan de igualdade seña para todo, non só para uns poucos. Porque me dá igual que seña para os funcionarios do Concello ou para os traballadores que para que seña un colectivo diferente. O importante é que haxa un plan de igualdade e que afecte a todos, por suposto tamén aos traballadores. E non é verdade que seña obligatorio que teñamos que ter un plan de igualdade específico para os traballadores deste Concello. Pasamos a votar a moción. Votos a favor da moción? 4. Votos en contra? 6. Para poner aquí la...
pregunta, me parece que hai non é legal. Para a señora secretaria León. A pregunta. Se varios anos desapareceu unha antiga cruz de cantería que levaba moitos anos situada ao carón dun camiño no barrio de Maúnfe, na parroquia de Francos. Esa cruz, que era moi coñecida entre a veciñanza da zona, polas lendas que representaba, está perfectamente catalogada no inventario de bens patrimoniais do Concello de Outeiro de Rei. Dende o BNG temémonos que de non levar adiante as medidas oportunas, o futuro desta cruz remate igual que outros moitos bens patrimoniais do Concello, dicir destruídos ou nos xardíns de persoas particulares. Nestes anos o BNG presentou distintas iniciativas para que o Concello actuase nesa desaparición e fixese as xestións necesarias para que ese ben patrimonial do noso Concello volvese ao lugar do que nunca tivo que sair. Este rogos e preguntas feitas ao respecto sempre se toparon co silencio ou manifestacións por parte do alcalde dicindo que estaban facendo as xestións oportunas. Dado que pasados xa case 8 anos e nin a cruz volveu ao seu sitio nin por parte do Concello deu ningún tipo de explicación ao respecto, dende o Grupo Municipal do BNG facemos ante o pleno as seguintes preguntas. Cales foron as actuacións que fixe o Concello con respecto da recuperación da devandita cruz de Maúnfe? Cando vai volver a cruz ao lugar onde sempre estivo enclavada? Bueno, esas averiguacións que fixemos non levaron a saber que esa cruz estaba nunha propiedade privada, que en algún momento esa cruz por algunha acción de, eu creo que incluso deben ser de maderistas, se caeu ao suelo, pois o propietario a ten guardada e nosotros en principio pois creemos que tampouco podemos facer moito máis. Aquí creo que non hai máis preguntas, non? Non hai máis preguntas. Bueno, pois non habendo máis asuntos, levantamos a sesión. Moitas gracias.